deste Santiago Apóstol querido, vela por esta familia, danos salud e dinero, amor e sabiduría. Eso era un poema que fixo o meu papá, papá, mandoche yo aquí directamente a través da nosa Lola do Porto, un Santiago Apóstol que mira para onde ti miras, que acaba de darlle a bendición o himno ás letras galegas. Pois aquí estou, mestre. Benvidos, gracias por asistir a este hermosísimo evento deste templo de San Martín Finario, onde a protagonista de hoxe, Lola do Porto, nos cita nesta exposición chamada Camino. Un camello, sí, Lola, un camellocito, camiñando contigo en as túas maravillosas pezas de arte, escultura, pintura, aquí onde conversen e onde se integran nosas ese himno, as letras galegas, soará para pechar, porque Lola quere que pechemos o acto con esta música que acaba de soar. Escoitades ben todos de Talá? Perfecto. Bueno, pois efectivamente vimos ata aquí, ata Santiago, onde confluen todos os camiños universais e onde cada camiñiño noso particular tamén forma un rego, unha gavea especial, porque todos sempre temos algo que decir. Neste caso, a que está falando é ela, pero concítanos a todos neste sentimento que seguramente cada cadro nos trae e nos estimula unha parte de nós. Bueno, decir e agradecer, por supostísimo, ao señor arzobispo de Santiago, de Compostela, Lorenzano, repito, as demais autoridades eclesiásticas, ao presidente do Parlamento de Galicia, ao señor alcalde de Obarco de Valdeorras, a comisaria de exposición, tamén, a Tereixa, Antón Pulido, mestre e mentor da nosa protagonista de hoxe, tamén o Vieito Leno, que anda por aí, toda unha institución, e a xente do movimento de nós, a xente do redor, o noso querido Abelino, que tamén nos trae ata aquí, porque a nosa amadísima Lola foi 3 veces, casi nada, Lola, protagonista da nosa portada da revista Nós, a xente do redor, un movimento que nace en Ourense, e que quere decir que a cultura é o verdadeiro lazo entre os povos, que no momento que nos falte isto que somos, estamos mortos. Así que benvidos todos e cada un a este punto de encontro, a camiño, ao sacro destino, que traemos tamén a beleza e a armonía desta sacra ribeira da que tamén vimos e da que nace esta canción que despois ides escoitar. Esa ribeira sacra a que vos convidamos que visitedes e que virán e traerán eses ecos da súa música máxica e ancestral, onde virán os bardos, as fadas, as mouras que adornan o noso paraxé. Camiño é ese lugar onde converse o corpo, a alma e o espírito, onde nos atopamos con nós mesmos. Neste xogo de máscaras e esencias que somos, todo iso que fomos, que estamos sendo e que seremos. Esa ruta interior na que tantas veces buscamos refugio ou nos perdemos, onde nos asolagamos ou nos deixamos confundir coa maxia, con ese musgo, cos carballos e casedras, coa coruxa, co rei señor ou co malvís. Tamén quizás co raio desa lúa que se nos prendeu no verso, porque sí, así latexamos todos os seres humanos, queridos amigos e irmáns. Dice que cada un de nós garda dentro un poeta. De todo isto sabe moitísimo Lola, de probas, de medos, de desafíos, de superación, de teimas, de dilemas, de fe, de esperanza, de amigos, amores, anxos e guías. Sí, de etapas. Todo o entrañable universo invisible dase hoxe cita aquí, ten sentido. Todo o que vemos e nos ve, o que ven ata nós e nos vimos, para gozar este camiño olar que somos cada un. Os nosos, como decías antes, Lola, os que están e os que xa non están, pero están. Os que siguen sendo o noso mellor camiñar.